A presidenta da RD Muros Noia presentaba esta mañá a nova web riademurosnoia.com, que supón un novo paso na consolidación deste xeodestino. Un paso máis na consolidación do destino, creación definitiva, creación da web definitiva, que está, pois, sobre todo destaca porque ten moitísimos contidos e moitísimos recursos, tanto para os posibles visitantes como para os negocios profesionais e actividades da zona, non? E unha cousa que me parece moi importante é que poden xestionar dende ali todo o que ofrecemos. A principal característica deste novo portal é a permanente actualización, incorporando información de interese, dirixida especialmente aos visitantes para que poidan planificar a súa estancia. É unha web que non finaliza hoxe, non está lista para sempre, nunca vai estar lista para sempre, porque o seu valor é o traballo de todos os días, de estar en permanente contacto tanto con a intranet como con outros medios, con todos nuestro sector de restauración, de hostelería, para que os datos sexan fiables, os datos sean correctos, os horarios sean os que teñen que ser, nos adaptemos ás novedades, estemos permanentemente presentes con todo aquilo novo que vai a ver a ría, anunciándolo, promocionándolo, que é unha labor. A web compónse dun apartado institucional, unha sala de prensa con enlace a redes sociais e información actualizada sobre recursos turísticos, restaurantes, aloxamentos e axenda. Aínda que xa está operativa ao longo desta fin de semana, incorporaranse novas entradas para que funcione a pleno rendemento de cara á Semana Santa.